a relación das institucións do ensino superior israelís socias da USC ca ocupación e o apartheid. Hotel High Academic College. A USC é socia do Hotel High a través do proxecto Esprit. O Esprit é un proxecto Tempus da Unión Europea liderado pola Universidade Ben Gurión. O seu obxectivo é estudar os roles sociais e públicos das institucións de educación superior en Israel para mellorar o seu impacto. Irónicamente, un dos roles principais destas institucións, como demostra o informe de BDS Galiza, é o seu apoio ao rexime racista e militarista de Israel. Os programas tecnolóxicos do Hotel High inclúen bolsas do 90% para o estudantado que sexa ex-soldado. En 2011, Hotel High lanzou un programa de axuda ao estudantado servindo nas IDF para continuar os seus estudos. Durante a Operación Marxe Protector sobre Gaza do pasado verán, Hotel High censurou as opinións dun profesor contrarias ao masacre que estaba a acontecer. Gaby Weinroth, o profesor, denunciou no seu perfil de Facebook que o exército israelí estaba a levar a cabo unha matanza no seu nome, animou a desobedecer as ordes e cualificou o exército de nazi. O centro chamou ao profesor a unha audiencia e amoestouno. Nesa operación, máis de 2000 persoas foron asasinadas. Para máis información sobre a vinculación do Hotel High coas políticas de Israel, consulta o informe de BDS Galiza dispoñible na seguinte dirección.